Foi un día que saín da casa, levaba un pouco de prisa porque iba ao traballo. Entón, fun cruzar, cheguei ao semáforo, fun cruzar e vin que non había coches. Fixen unha tal, a onde vas, a onde vas? E quedeime un pouco así como paralizado, non? Me dixen, hostia, que pasa, que está? Empezoume a prexuzgar, que o corto vai disto, de facer prexuicios antes de tempo e de demonizar a xente sen coñecela, non? Non é só que te parase, non? Senón o que dixo, faloute como que ti non estás acostumado a isto, como se non supera a cruzar. A idea propia de alguén que este ven de fora e non está acostumbrado na cidade, era unha cousa impactante para ti, neste caso, e cando os contounos a historia, claro, era algo realmente impactante, porque que alguén se sorprenda, porque vai cruzar, sabes, o semáforo está en vermello, pero non ven nada e vais cruzar, é algo que facemos todos, simplemente porque é Ronnie, porque é negro, porque era eso realmente, non? Que non é que fale mal desa persoa en sí, sino do concepto propio que tiña. Entonces, que él nos contara esa historia era un punto de partida para facer algo moi guai. É un arma. O humor non é máis que o drama visto con perspectiva. Que é máis fácil de chegar a xente, eu creo, con comedia, non? Inda que trates un tema complexo. Ao final é unha arma que se pode volver contra é unha arma de dobre fío, porque tamén hai, eu sufro, teño que dicilo, sufro racismo positivo, porque hai racismo positivo e racismo negativo. Este é un caso que xa te digo, para mí non é un caso de racismo en sí, non? Sino de, a mellor de, yo que sei. É un pouco como ignorancia, é ignorancia. É medo, é ter medo o da fora, é que ao final o medo... Simplemente é eso, ignorancia. Non saber que hoxe en día convives con xente multicultural. Tocamos un pouco todo, pero sí que é verdade que no caso de Zulu sí que... É crítica social, Zulu é crítica social. Noutros proxectos tamén, porque sempre hai algo. Se podemos contar algo, ainda de arriba, pois eso, que teña un pouquiño de, pois eso, de fondo, non? De que debe que pensar, gusta. Sí. Eso gusta. É unha maneira de ver as vergonzas dun e poderla trasladarla... Rirse... Sí, hai... De nos mismos. De situacións que realmente nos pasan a todos, non? Sí. Hai comedia na vida hai comedia. Ti nunha conversación, outro día estaba falando con unha amiga que se chama Zazu, que é unha directora de teatro, e díxome, hai que unha conversación dunha cociña falando o pai transcribindo exactamente o que están dicindo, ves que dices, aquí hai comedia. Un estaba falando dunha revista de Lola e a outra estaba falándolle das patacas que ia a recoller e non sei onde. Entón, pero ti podes ver que pode levar esta revista, é que as patacas ainda non están cocidas. O sea, é un absurdo tan grande que é que a vida é comedia, e ao final cada un ten que tomala como tal. Transmitila como tal, non? Eu penso así, non? No caso de Zulu, por exemplo, representar o persoaxe vestido cun traxe tribal pola cidade non deixa de ser comedia. Cando lle faltas a outra persoa. Cando non, o sea, cando violas a intimidade ou violas os dereitos da outra persoa. Penso que está aí. O humor non ten límites, para min non ten límites. Agora, se eu sei que estou facendo algo que a él está a facer dano, teño que parar. Eu non falo de censura, eu falo de que ti mesmo tes que darte conta. Agora, noutro ambiente, o mellor non ten límite, quer dicir, ese chiste que non podo facerlle a él porque sei que é de mal gusto, porque, amor, podo facercho a ti. Entón, límites, moi difícil decir os límites que ten. Para mí é moi difícil. Todos temos esa voz que nos di o que está ben e o que está mal. Entón, ti escoitaste e sabes se o estás facendo ben ou se o estás facendo mal. Temos unha compañía de teatro que está movéndose por aí, que se chama Bule Bule, que moi ben, aparte facemos unha adaptación de Javier Poncela, que tamén rompemos co estereotipo, porque na nosa adaptación o personaxe principal son eu, que Javier Poncela, pois ves Eloísa debaixo dun almendro e dis, non me cuadra un negro
un negro jefe de unha casa. No, isto no, e nos rompemos un pouco pois con todos esos estereotipos.